Na procura de casos asintomáticos, hoxe arrancou un novo cribado masivo nas farmacias da provincia de Pontevedra. É xa o terceiro que se realiza neste tipo de establecementos. Desta volta, o abano de idade é moi amplo. Poden facer as probas persoas de entre 12 e 64 anos. Hoxe empeza o de 12 a 64 anos. É para detectar, facer un cribado do COVID-19, persoas asintomáticas, para un rango de edad moito máis amplio e poder retirar eses gromos que poden aparecer de persoas que non teñen síntomas ningunhas. Como nos outros dous cribados feitos nas farmacias, as probas consisten nunha autorrecollida de saliva. Nesta primeira xornada foron poucas as persoas que se achegaron ata as farmacias para preguntar polo cribado. Con todo, e dada a gran cantidade de persoas que poden participar, polo de agora non se marcou unha data para o seu remate. Este é sine die. Por agora non sabemos até cando se vai a continuar o cribado. Esa che digo, os outros foron máis ou menos 2-3 semanas. Este non hai data de remate. Este novo cribado, igual que os dous anteriores, é posible grazas á colaboración entre a Xunta e o Colexio de Farmacéuticos de Pontevedra. A pioneira foi esta provincia. Pola nosa parte, máis ou menos unhas 390 farmacias son as que están colaborando na recollida de mostras de saliva, que é unha PCR saliva que se está facendo, e os resultados danse entre 48 e 72 horas despois. Nesta farmacia de Sanxenxo confían nunha resposta ampla por parte dos veciños, din que nos outros dous cribados a participación foi boa. A experiencia é moi positiva e por fin se utilizan as farmacias para poder estar ao servicio da sanidade pública e poder dar coñecemento de posibles asintomáticos que haxan na rúa para a ver se atallamos dunha vez por todas esta pandemia. O primeiro dos cribados organizados nas farmacias tivo lugar entre os meses de febreiro e marzo. Daquela estaban convocadas persoas de entre 40 e 64 anos. Participaron case 41.000 pontevedreses e se detectaron 76 positivos. No segundo cribado, cunha franxa de idade máis reducida, entre rapazada de 12 e 17 anos, detectáronse 19 positivos entre as case 12.000 probas analizadas.